E seguimos cos pronomes. Vedes agora que no pronome átono, recordade que os pronomes átonos son os desa fraseciña métese chelle a lana nos vos. Pois ben, dos pronomes átonos é importante o reparto que hai entre o te e o che. Como vedes, a maior parte de Galicia distingue entre che e che, perdón, entre te e che. Te para o complemento directo, che para o complemento indirecto. Porén, hai zonas onde só teñen un único pronome para a segunda persoa, independentemente de que sexa CD ou CI. Entón, nesta zona, na Costa da Morte, que aquí teñen un galego moi peculiar, recordade que aí tiñan seseo, teñen trazos moi peculiares. Pois só teñen o pronome che, nunca dinte. Salvo en expresións nas que agora non vou entrar. Pero na maior parte dos casos usan única e exclusivamente o che. E aquí, nesta zona, que se corresponde con tui e algo máis, non? Esa zona, acordadevos aí dese te, aquí teñen só te, non teñen che. E é curioso porque tamén nesta zona que está moi cercana a nosa, tamén teñen só te. Eso a min teñen mo dito alumnos de Verín, que hai unha zona na Gudiña na que só teñen te. Como vedes, no resto do territorio distinguen te e che. Pasamos agora ao pronome tónico de primeira persoa nós. A maior parte do territorio di nós e igualmente di vos. Pero hai unha zona do norte de Galicia onde usan tamén as formas nosoutros e vosoutros. Puxenvos nosoutros para que non quede moi apiñocado o mapa, pero aquí tamén dirían vosoutros e aquí vos, que é o que dicimos nós. Pasando agora aos pronomes, pero os demostrativos, e deixando xa os pronomes persoais, que me decides dos demostrativos? Pois que tamén existe un reparto dialectal. Se vos fixades, na forma neutra que tantos problemas vos dan, o escribir, porque seguides escribindo como neutro esto e a forma normativa é isto. Ben, pois tamén a nivel dialectal, pois hai un reparto curioso. Vedes que non todo o territorio galego di isto, mas ben todo o contrario. Só se di isto nunha zona do norte da Coruña e dunha zona do sur de Pontevedra, na zona de Tui. Como vedes, estas zonas, a zona de Tui, pois tamén ten moitas características que a fan peculiar. Recordade que tamén tiña teísmo. E bueno, e aquí hai un corniño moi pequeniño na provincia de Ourense que tamén di isto, pero, en fin, con que saibades, arriba e abaixo teñen isto, e no resto do territorio teñen isto. Vale, tamén nos pronomes átonos de terceira persoa existe variación dialectal, porque gran parte do territorio galego non ten a forma llelo, só a forma yo. Cando falo de yo quero decir tamén ya, yos, yas. E en cambio a forma de llelo sí que aparece no norte de Galicia. Recordade que esta forma se usa cando o complemento indirecto é plural, vale? Nós non a temos, nós só temos yo, ou ya, ou yos, ou yas. Pasamos agora aos verbos. Oh, malditos verbos, cantas dores de cabeza nos dan. Con respecto aos verbos hai moitas variantes dialectais, pero eu puxen aquí as que me parecen máis importantes. Fixadevos que nos pretéritos, na terceira persoa do singular, da segunda e da terceira conxugación, hai discrepancias no territorio galego. Se vos fixades, a maior parte de Galicia distingue colleu de partiu, é dicir, conxugan ben ese pretérito, esa terceira persoa do pretérito na segunda e na terceira conxugación. Pero se nos imos a Coruña, vedes, por tanto, que hai neutralizacións ou a favor da segunda conxugación ou a favor da terceira. Nesta zona da costa, pois neutralizan a favor da terceira conxugación, colliu e partiu. Vale? Partiu vale o esperable, pero cuidado con ese colliu. E os do lado que parece que se picaron cos outros, dixeron, si vos neutralizades a favor da terceira, veña, nos imos neutralizar a favor da segunda. E entón, din colleu, que é o esperable, pero teñen tamén parteu. O resto do territorio, ben, de acordo coas formas normativas. En canto a P5, ou a segunda persoa do plural,
do presente indicativo da primeira conxugación, fixadevos que tamén existen variantes dialectais. Collo, por exemplo, a forma cantades. A maior parte do territorio galego di cantades, pero se vos fixades, na Costa da Morte, que xa estamos vendo que ten un galego moi particular, con uns dialectalismos moi especiais, non din cantades senón que din cantás. E na zona de Tui, que tamén estamos vendo que ten un galego moi peculiar, teñen cantais, forma que tamén aparece no bloque oriental. Fixadevos que no resto do territorio galego aparece cantades, que é a que temos nós. Bueno, minto, perdón. Nunha zona, e é certo que sí que o pondes nos exames, na zona de Verín, aparece a forma cantandes, traendes, etcétera, etcétera. Porque isto tamén afecta, bueno, antes dixen a primeira conxugación, pero afecta tamén a segunda e a terceira. É dicir, que a persoa que di cantandes tamén vai dicir tendes e vindes, vale? Pero vedes que a mayoritaria é cantades, que coincide coa forma normativa. E por último, dentro dos trazos morfolóxicos, comentamos tamén o sufixo iño, o diminutivo iño, e, bueno, e a terminación en xeral iño. Porque vemos que non aparece en todo o territorio galego, cando pensábamos que sí. Sabemos que no asturiano sí que aparece, de feito, na zona, no galego de Asturias, sí que teñen a terminación in, que é moi característica, igual que na zona o galego do Bierzo, e incluso, bueno, zonas así do leste de Lugo, toda esta zona así fronteiriza, sustitúe a terminación iño pola terminación in. E entón, por exemplo, en vez de decir veciño, pois nesta zona do leste de Lugo, Asturias, Bierzo, pois dirían vecín, cando o resto, os demais galegofalantes, dicimos veciño. Isto en canto ao reparto das formas dialectais nos distintos bloques de Galicia, nos distintos bloques lingüísticos de Galicia. Como vedes, entón, todas se reparten en determinadas zonas do bloque occidental, central e occidental. No seguinte vídeo que imos ver son determinadas microzonas, é dicir, zonas moito máis pequeniñas que están dentro deses tres grandes bloques e que teñen un galego xa non só peculiar, senón super peculiar. Pois iso será no seguinte vídeo.